benvido a todo o mundo, e de xeito moito especial a todas as compañeiras que fixeron unha longa viaxe para estar aquí. Moi especialmente a compañeira Eduarda, que pasou dois días para viaxar desde Timor hasta aquí a Galiza. Conte casi se nos desmaia cando chega. Moito obrigado polo esforzo para vir hasta aquí, que fixeron todas unha longa e pesada viaxe. Bueno, percorrimos unha longa traxectoria antes de chegar a este evento. Nace SPLP, é dicir, a Comunidade de Sindicatos de Lingua do País de Lingua Portuguesa. Tuvemos un pequeno impas desde o 2017 entre a pandemia e outras problemáticas que xurdiron inmediatamente despois da pandemia, fixo que tuvéramos aí, digamos, unha especie de parálise hasta celebrar o seguinte congreso, desde aquel que se celebrara no 2017. Ainda que nós, desde a CIGA, ofrecemos a nosa disposición a organizar ese congreso aquí na Galiza, por diversas circunstancias non se pudo celebrar e acabouse celebrando o ano pasado en Cabo Verde. Xoaquina fixo de anfitriona e os outros compañeros tamén de Cabo Verde. Nese congreso de Cabo Verde, por fin xa se constituíu oficialmente, xa estaba incluso decidido no congreso anterior en Lisboa, pero constituíse oficialmente o Secretariado das Mulleres, xa está, polo tanto, a todos os efectos integrado nos propios estatutos da Confederación Sindical do País de Lingua Portuguesa, e ali mesmo tomouse a decisión de celebrar un encontro das mulleres e celebración da reunión do Secretariado de Mulleres. E decidiuse que eso se iba a celebrar en Galicia. Por eso estamos aquí, con todos os esforzos, sobre todo pola xente que tuvo que, xa digo, facer un esforzo para desplazarse hasta aquí. Nos, desde a Confederación Intersindical Galega, sempre apostamos por dinamizar a Confederación Sindical dos Países de Lingua Portuguesa, evidentemente por os vínculos culturais, lingüísticos, e tamén porque temos outros vínculos de carácter reivindicativo, laboral, porque, ademais todos, Galiza tamén, temos a condición de países colonizados, non? Eso creo que marca tamén toda a nosa historia. E por eso, efectivamente, queremos apostar por dinamizar e darlle un impulso a esta CSPLP que estes anos estuvo un pouquiño parada. Nos temos todo ese interés, non? Agardamos, pois, que estas xornadas sexan de proveito, que efectivamente, por os documentos que algún xa podemos visar que sexan proveitosos para o futuro dos dereitos laborais das mulleres nos nosos países, e tamén, por suposto, que teñan unha estadía agradable as compañeras que ven de fora aquí en Santiago de Compostela. E nada máis, aínda que vexan aquí a dous homes, aclarar que nós non imos a ter máis protagonismo. Aquí o protagonismo vai ser seu, a única nosa función, a miña en particular, é estar á súa disposición por si fai falta calquera cousa de logística, de funcionamento, de organización, de horarios, etc. E, por suposto, darlles a benvida de parte da Confederación Intersindical Galega, que para iso temos aquí o noso secretario xeral, Paulo Carril, que é quen lle vai dirixir agora unhas palabras. Moi bo día, presidenta do Secretariado das Mulleres da CSPLP, Clara Munguambe, membro do Consello de Administración da OIT, Joaquina Almeida, xefe territorial da Inspección de Traballo en Galiza, Demetrio Fernández, presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais, Antía Sánchez, vicerreitora de Igualdade e Diversidade da Universidade da Coruña, Cristina López, delegacións internacionais, delegacións galegas que estades aquí hoxe, compañeiras, benvidas a este seminario que antecede ao encontro de mulleres que mañá terán lugar da CSPLP no noso país. E é para nós un honor recibirvos a todas estas delegacións
e desde logo que obriga a un especial agradecimento pola nosa parte en que poida ser Galiza sede e anfitriona deste encontro, por ser a primeira vez que un encontro destas características ten lugar nunha das nacións que conforman a CSPLP, que ten unha característica que somos unha nación sin Estado. Galiza somos unha nación propia no mundo, cunha lingua de xeo que nai do tronco galego-portugués. As delegacións internacionais tedes na vosa bolsa, na documentación que se vos entregou, un libro da Historia Xeral de Galiza, onde podedes ver que Galiza é unha nación con séculos de vida. Tantos séculos de vida ten Galiza e o norte de Portugal como difícil foi por ser o único lugar da Península Ibérica donde atoparon maior resistencia aos romanos na súa conquista da Península Ibérica. Tantos séculos que ten Galiza, que ten a antiga provincia romana chamada Galaecia, que se constituiu no ano 410 despois de Cristo como o primeiro estado da Europa medieval após a caída do Imperio Romano. Territorio onde naceu o galego-portugués, que foi durante séculos a lingua lírica da Península Ibérica e mesmo chegou a ser utilizada fora da Península Ibérica. Parecíanos obrigado partir de contextualizar o territorio donde ten lugar este encontro e do agradecimento de que se celebre no noso país. Ten lugar este seminario, este encontro, nun momento especialmente crítico que nos leva a denunciar o belicismo e a apoloxía da guerra que estamos a viver, onde a Unión Europea, en entusiasta obediencia aos Estados Unidos e ás misións da OTAN, está xitando para manterse á frente dun mundo que camiña inexorablemente, imparablemente a ser multipolar. Nos apostamos por rachar pola globalización neoliberal, por rematar co imperialismo que representan os Estados Unidos, que quere manter a súa hegemonía a base de lume, sangue e de morte. A guerra prolongada na Unión Europea e o apoio a Israel no seu xenocidio ao pobo palestino son exemplo da crueldade do chamado Occidente civilizado e democrático. É por iso que nos hoxe, no aniversario da primeira intifada, como facemos desde hai un ano, como facemos desde hai moitas décadas, berramos desde o río até o mar: Palestina vencerá. É por iso que para nós é chave superar o eurocentrismo e a dependencia aos Estados Unidos e avanzar nunhas relacións multilaterais. Por iso saudamos con esperanza e con entusiasmo o que representan os BRICS, porque son urxentes unhas novas relacións internacionais sin subordinacións, sin dependencias, sin explotación, onde os povos e nacións poidan gobernarse por si mesmas con total independencia e sin inxerencias externas, onde se respete o direito da autodeterminación de todos os povos e nacións do mundo, empezando polas propias fronteiras da Unión Europea e do Estado Español, se realmente queremos avanzar na construcción dun mundo que nós creemos que está moi necesitado de xustiza, solidaridade, cooperación, igualdade e paz. Porque a intensificación dos procesos e dos efectos do cambio climático, a digitalización dos procesos productivos, a descarbonización da economía, están aumentando as amenazas económicas, sociais e laborais para moitos povos, para as maiorías sociais e que ten de forma maioritaria face de muller. Hai unha desenfrenada e perigosa carreira na depredación dos recursos naturais, con catastróficas consecuencias sobre o clima, forzando a migración de millóns de persoas. A transición enerxética non está sendo xusta, nin social, nin territorialmente, e o desenrolo sostíbel e o traballo decente son simples declaracións, non existen na realidade. O público só existe para poñer en mans dos mercados e dos seus operadores os cambios normativos que manteñen no ámbito privado da especulación a rendabilidade e oportunidades desta transición,
Nos apostamos porque os poderes públicos teñan un papel propio de intervención directa para socializar os beneficios e non só os custos deste proceso. Compre un cambio radical nas políticas dos Estados para garantir un dereito tan básico como o de poder vivir e traballar dignamente cada persoa no seu país, donde naceu, de cada persoa no país de destino, para mellorar as condicións laborais, restituir e crear dereitos sociais e laborais novos, favorecer o reparto do traballo, a creación de emprego, reducir a xornada laboral e que os avances porque os avances tecnolóxicos fan posible producir moito máis con menos horas de traballo, xerando máis riqueza social. Pero ante todo e sobre todo, compre por fin as desigualdades e a negación dos dereitos das mulleres. Decisivo e determinante por ser un instrumento de contrapoder que debe apostar de forma decidida pola capacidade de xerar conflito e mobilización para a conquista dos dereitos e para afrontar este proceso. Tamén creemos que o sindicalismo ten que ser capaz de crear alianzas co conxunto das loitas sociais que existen nos nosos países, contribuindo a dinamizalos e a darlle cada vez máis corpo social para precisamente avanzar na soberanía, na toma de decisións dos nosos povos e para construir sociedades realmente democráticas, xustas, libres e igualitarias. Un sindicalismo preocupado por estar á altura da realidade actual, preocupación por ser útiles, por ter ese atrevimento e decisión para actuar no seo da clase traballadora e no seo do povo, combinando a mellor tradición de loita e organización coa formulación de propostas concretas coas que confrontar con un sistema económico e social dominante que se asenta na explotación de clase e que conta con poderosos instrumentos de asimilación e negación e que, ademais, utiliza o chamado diálogo social, a chamada concertación social, para impoñer unha realidade inexistente que se basea na mentira desa conciliación de intereses de clases, cando nunca antes o capital foi tan despiadado, nin concentrou tanta riqueza, nin foi tan agresivo. Na CIGA temos isto moi presente, como tamén procuramos fuxir da confusión do que poida significar os cambios que están xenerando e as transformacións que estamos a vivir coa descarbonización ou coa digitalización, co avance da crise de crecimento que ten o capitalismo ou co recruamento das políticas neoliberais que están xerando con carácter xeral e que no caso galego están significando máis precariedade e pobreza laboral, máis emigración, máis avellentamento da poboación e máis aprofundamento do papel colonial de Galicia. O capitalismo condúcenos a unha tormenta perfecta de desemprego, de desigualdade de xénero, desindustrialización, recesión, insostibilidade, inestabilidade financiera. A súa versión actual, aínda que máis verde e digital, afonda nesta tormenta perfecta, ofrecendo a cada problema solucións parciais, mesmo de corte tecnolóxico, como engado para impedir, para travar as profundas transformacións sistémicas que hoxe precisamos. Nos desde a CIGA apostamos abertamente polo socialismo e por políticas públicas que recoñezan dereitos, que non caridade, que non beneficencia. Compañeiras, desexamos que este encontro, que este seminario sexa do maior proveito e que constitúa un paso avante para construir un mundo mellor, polas experiencias que poidan achegarse e para camiñar para novos encontros no futuro e para fortalar, ante todo e sobre todo, a enorme forza que representa o sindicalismo e o feminismo. Bo día.